Boa tarde. Eu son Alicia Izaguirre, son asesora de formación e traballo no Centro Autonómico de Formación e Innovación en Santiago de Compostela. Estou participando no proxecto Incluídas, aquí nunha mobilidade no Porto. Como momento wow, como momento estrela, eu levaríame o que foron as recomendacións que tivemos nas nosas conversas. Por exemplo, para incorporar novas dinámicas no próximo ano. O libro Técnicas e xogos cooperativos de Xesús Zares. Vai ser unha nova incorporación na miña biblioteca. E agradezo esta recomendación da miña compañeira de grupo, a inspectora Branca. Animámosvos a que participedes o próximo ano neste proxecto Incluídos. Ata logo.